Imos falar de cine ou de series. Quilosa, que vai pasar? Nunca sabe que vai pasar nas crónicas cínicas os martes en Radio Culleredo con Fernando Sampedro. Que tal, moi bons días? Moi bons días. Sí, aquí é todo, Aquí que vai pasar, é todo un misterio, pero claro, cine, series, esa é a eterna dicotomía, non? Sí. Hai detractores bueno, grandes cinéfilos que detractores das series, que despotrican, que non lles gustan, que non as consideran nin cine, un xénero menor. Sí, nin cine, nin manifestacións artísticas. É a televisión un xénero menor? A mí me parece que non. No. A día de hoxe non. Nunca o foi, en realidade. Eu penso que nunca o foi. Dende que empezou a televisión e a facerse series, produtos de ficción, xa pois dende os anos 50, non? Que comenzou... Eu lembro especialmente a década dos 60, non? Sí, home. Porque medrei con eso, quizáis. E me parecería a época dourada, o que pasa que agora, en canto a producións e entidade das producións, quizáis agora as últimas décadas, non? Sí, agora xa dende... Eu sempre poño o punto de inflexión das series de televisión contemporáneas, tal como as coñecemos agora, grandes producións e superproducións, non? Pois aí están, sin ir máis lonxe, as series del Señor de los Anillos ou Juego de Tronos, que teñen uns presupuestos, Stranger Things, teñen uns presupuestos... As propias Yellowstone e todas as... Sí, non? Tamén levan bastantes cartos, sobre todo por actores e actrices, non? Sí. Eu marco o punto de inflexión a mediados dos 90 con Expediente X. Digamos que eu creo que é a que marca un antes e un despois nas series de televisión. A nivel popular, a nivel icónico, quen non veu algunha vez algún episodio ou a serie inteira de Expediente X. E bueno, sí, tamén, como ti dis, xa nos 60, pues, grandes series que aquí non vimos nin a mitade, pero a España non chegaron todas, desgraciadamente, pero bueno, aí estaban pues dende Twilight Zone, aquí chamada en los límites de la realidad, ou na televisión galega Dimensión Descoñecida. Sí, que casi máis máis literal, non? Twilight Zone literalmente a zona crepuscular, é o que significa, non? Bueno, pues a mellor serie antolóxica basada ademais en algúns guións orixinais e outras adaptacións de relatos cortos de grandes escritores, non? Dende Richard Matheson ou Daphne du Maurier, escritores de misterio de clásicos, non? Sempre con toque fantástico, que ás veces non tanto. El Fugitivo, bueno, infinidade de series, non? Star Trek, a propia Star Trek. A propia Star Trek tamén, bueno, hai unhas cuantas que... Me permites esta reflexión de non experto, de aficionado, pero quizáis entón non había ao mellor eran de grande presupuesto en ese momento, pero comparado coas de hoxe, digamos que hoxe sí que se pode dicir que os presupostos son máis importantes, non? Sí, e de feito a todos os niveis, xa non só de presuposto, cada vez máis actores consagrados, ganadores de Óscar, sempre se decía, sobre todo nos 80, non? Nos 70 e 80, que tieras unha estrela da televisión, pois era moi complicado triunfar no cine. De feito... É que os que iban a tele eran porque non tiñan nada que facer no cine. Claro, era xa o último resquicio que lles quedaba para poder traballar. Pero bueno, sí, vale, xente pues, como Don Johnson en Corrupción en Miami, protagonista de Corrupción en Miami, ou David Hasselhoff, evidentemente pues, non triunfaron no cine. Nin na música, que tamén gravaron discos, Curiosamente, Don Johnson despois ahora ten unha carreira como secundario pues, máis importante. Ahora sí, pero eso, como secundario. E Hasselhoff chegou a facer Torrente. Sí, bueno, pero é máis ben unha celebrity americana. Hasselhoff como se chama? É o Bertín Osborne de Estados Unidos. E Alec Baldwin, non? Estiveron nas dos de Torrente, sí. Bueno, sí, Alec Baldwin tamén pasou por ali. Cuidado con Segura. Sí, bueno, Cañita Brava, David Hasselhoff, bueno, pues aí andamos, non? Bueno. Entón, pois... Claro, pero eso cambiou. O exemplo máis claro, eu creo que é Bruce Willis. Empezou con Luz de Luna, maravillosa serie Luz de Lunas, xunto a Sybil Shepherd, desaparecida en combate a día de hoxe. Bueno, unha serie
a típica comedia de misterio blanco, que o máis importante é se lían ou non se lían, non? A parella protagonista que interpretan eles dous. E bueno, pois a partir de aí Bruce Willis do éxito de Die Hard, la jungla de cristal, evidentemente, pois se convertiu nun dos héroes de acción definitivos, non? Ademais da historia do cine. Un dos arquetipos, ademais, quizás da época xunto con Stallone, con Rambo, non? Sí, pero que Bruce Willis non era un cachas. Bueno, pero bueno... Non, era un home normal. Bueno, fornido, máis que a min está. Máis forte que a min está. Pero máis que a min non, Bueno, eu non quería ir dicir nada. Pero che quero dicir que quizás é un dos paradigmas xunto con o director, con John McTiernan, non? De un tipo de cine que nos 80 rematou, digamos, sendo un estándar, non? Con o propio Stallone e tamén logo chegaría a Schwarzenegger, ese tipo de acción dos 80. Que teñen hoxe o seu sucesor en Jason Statham, en primeiro lugar. Bueno, e nada máis. Bueno, John Cena, pero é que é máis un comediante que un... Bueno, John Cena, Scott Adkins, o mellor tamén, hai outro máis, pero están moi por debaixo. Atkins ten que volver a nacer como 17 veces. Bueno, está moi por baixo e o tipo de produción son moito máis, vamos a decir, modestas, máis humildes, vamos a decirlo así, con cariño, que eu digo con cariño. Sí, ¿no? Hai outro máis, uno alto, calvo de bigote, que non me acordo como se chama, Austin. Non sei que é Austin. O único Austin que se me ocurre é Austin Butler, pero que no, Elvis, pero ese non é héroe de acción. Despois eu digo, o miro en San Google. Bueno, eso, que a serie de televisión hoxe non son un xénero menor. Non, para nada. Mira, pois unha boa proba do que estamos dicindo, pois a temos nunha serie que además vin esta semana. Unha serie de recente estrea, tamén, que poderá gustar máis ou menos, pero ten un reparto e cameos de verdadeiras campanillas. A serie ten un título, pois, cando menos curioso, non? Margo tiene problemas de dinero. Se chama a serie. Claro, o título, a ver, non é moi atractivo, non? Así, bueno, está ben traducido, é unha traducción literal do original. Home, ben co selo, eu me acerquei a ela, unha polo reparto, que agora o menciono, e outra porque é a nova serie auspiciada, creada por David E. Kelley, un dos capos, dos creadores, dos productores de televisión pois máis importantes do último medio século, non? Xa é un home maior. Pois esta está baseada nunha novela de bastante éxito en Estados Unidos. Nos conta unha historia pois sinxela, é de plena actualidade. Pois unha rapaza de 20 anos que queda embarazada, claro, un marrón, a súa nai é un pouco choni, aínda que traballa en Bloomingdale's. Bloomingdale's é como Corte Inglés pero en plan galáctico. No, é como o Corte Inglés de Estados Unidos. Que eu cando fun a Londres e vin a Harrods. Pero Harrods están en un nivel pero moi superior. Sí, con todo o cariño do Corte Inglés. O máis barato que podías encontrar en Harrods. Sí. No, pero é que é literal, eran unhas figuriñas de porcelana moi pequeniñas. Non sei. Harrods si é xa de luxo, digamos. É como o Corte Inglés pero elevado al cubo. Claro, pero Bloomingdale's non. Bloomingdale's é unha cousa, pues, eso, como o Corte Inglés, para entendernos, non? Bueno, pois a súa nai, o seu pai é unha bella estrela do wrestling xa retirado que sufriu problemas de adiccións, pasou pola cárcel e co que non ten relación, bueno. E claro, esta rapaza pois noviña, cun futuro prometedor como escritora, ademais, boa estudiante, xa no primeiro curso de universidade queda embarazada e claro, a súa vida dá un vuelco. De boas a primeiras, pois se ve cun bebé e con problemas de cartos, evidentemente. Ten que a despiden do traballo por quedar embarazada. Bueno, pois decide, así un pouco de casualidade, é animada pola súa millor amiga e compañeira de piso, pois crearse un OnlyFans, unha páxina de OnlyFans, que creo que todos sabemos xa que se dedica a OnlyFans. Bueno, pois a partir de aí empeza a cambiar un pouco a súa vida. Bueno, pois a nosa protagonista é Elle Fanning, a irmán de Dakota Fanning. Vale, Elle Fanning, ademais, que é unha actriz que sempre lle pasan cousas raras nas películas. Non sei, que sempre a pobre lle pasa de todo, pero bueno, en fin.
Pero a súa nai, esa choni cincuentona, aínda que xa sexa sesentona en realidad, é Michelle Pfeiffer. Ademais, Michelle Pfeiffer na súa máxima potencia, por aí pues desfilan tamén, bueno, un simpatiquísimo, un reparto excepcional, ¿no? Un simpatiquísimo que é desaproveitado, porque para min debería salir máis, deberían darlle máis cancha, Greg Kinnear, sí, como o noivo de Michelle Pfeiffer. Sempre o fai ben, ese home sempre o fai ben. É o noivo de Michelle Pfeiffer, é un religioso, un home religioso, que claro, ese contraste entre un home religioso, pero simpático, que con esa choni de é o que os americanos, o personaxe da Pfeiffer é o que os americanos chaman white trash, basura blanca. Pues, é un término despectivo que se lles aplica pues, sobre todo a xente, eso, o que aquí coñecemos como chonis. Sería a traducción máis... Poligoneras. Sí, con todo o respeto, cuidado. Sí, xente, sobre todo mulleres de extrarradio ou as que viven os que viven nos parques de caravanas que se levan moito en Estados Unidos, aquí non tanto. Aí demostrase tamén que a sociedade estadounidense tamén sigue sendo un pouco clasista. Sí, ¿no? Sí, como en todos os lados, eso non é. Ao final sempre temos eso non é patrimonio exclusivo de ningún país. E bueno, en España non te digo, pero en todas as sociedades modernas somos un poquinho onde decimos nos somos moi progresistas, pero ao final non tanto. No, ni moitísimo menos. Bueno, pues Greg Kinnear, quen máis desfila por aí? Marcia Gay Harden. Vaya reparto, Nicole Kidman, que está en todos os lados últimamente, é un cameo pequeno nun episodio, facendo ademais un papel moi simpático de loitadora de wrestling. Nicole Kidman, ¿no? Nicole. Vale. Si me dijeras Gina Carano, pues vale. No, altura ten, porque a Kidman pues mide casi 1,80 m, non? Pero é como se me posa a mí como para loitar con a Roca. Non sei, como loitador de wrestling. Chris Jericho, falando de Chris Jericho, que aparte de loitador, pues tamén é actor ocasional. Por certo, antes te decía Steve Austin, porque tamén é un ex loitador. Pero ese xa está, ese non pasou de ser un Steven Seagal bueno, pero fai, de segunda regional. Pero fai películas como churros. Sí, pero... E Scott Adkins igual, fan películas como churros. Atkins ainda ten un pouco máis máis películas que Nicolas Cage. No, sí. Esta semana empezo con Spider-Noir, non pode fallar. A criticamos a semana que ven cando empezas. Eso espero. Bueno, Laura San Giacomo. Caramba, tamén anda por aí. Un reparto moi bo, ¿no? Sí, así que... Me gusta especialmente Marcia Gay Harden. Sí, bueno, tamén sale pouco, fai un papel bastante odioso. Bueno, é unha actriz que a mí me gusta moito. Tamén está moi ben o que fai de pai, el loitador de wrestling retirado, que é Nick Offerman, non é un actor moi coñecido, pero bueno, xa é un rostro que os máis habituales, sobre todo a televisión, pois xa coñecemos, non? Bueno, pois unha serie que se deixa ver, pero que ven sendo un bo exemplo do que falábamos ao principio, non? De unha serie de alto presuposto, de alto standing, non? Sobre todo por ese reparto teñen que ter cartos. Ese reparto e con medios, non? Xa se nota. É rodada prácticamente como se fora unha película. E tampouco é tan larga, porque son 8 episodios de 30 e poucos minutos, que a mí, o sea, son 4 horas de película. Mira, eu agora, cando vou ver unha serie, miro sempre a duración dos episodios. Si dura 30 e pico, xa me animo a verla. Si duran 50 e pico, mo penso dúas veces. A mí pásame tamén. 40, 42... A mí para engancharme cunha serie hoxe en día, como que non... Casi incluso para unha película, cústame máis dedicarlle tempo últimamente a ver cine, porque tens que estar aí 2 horas, en algunhas producións como Project Salvation, tens que estar casi 3 horas ali. Bueno, son entretidas, pero claro, pero unha serie, engancharte como me engancho eu, que logo tengo que ver a serie inteira. Claro. Bueno, hai algunha que xa... A primeira de Dexter, lembro que me vin nunha madrugada. Empecé a verla pola tarde, me gustou tanto, e viñen a traballar sen deitarme. O sea, que a papel inteira... Moi ben. No, eso non se pode facer. Pode. Unha barbaridade. Pode.
Nada, como decía Sabina, nadie se ha muerto por ir sin dormir unha vez al currelo. Una vez no. E máis cando, por unha razón de peso como é ver unha Eso. temporada inteira dunha serie. Sí, bueno. Non estamos falando é que estiven en 4 camiños o domingo ata as 3 da mañá. No. Cala. Eso xa temos falado deso. Eso. Bueno, Bueno, pois mira, eso. xa que mencionas a Dexter tamén, acabo de ver, por fin, xa non é sen tempo, a última tempada que a tiña pendente. E que tal? Remontan ao vuelo? No, Pois no? me parece das mellores tempadas da serie en Ah, xeral. Sí, absolutamente. A No. primeira foi bestial e a segunda, despois xa baixou. Sí, bueno, pero aparte das estamos como na segunda etapa de Dexter, non? A serie se cancelou en primeira instancia, despois de pois pode ser igual 8 temporadas, 8 sí. temporadas, verdad? Recordo Sí. ben, vale. E despois regresou. Non sei se coincidiu con o problema físico que tivo el, que tivera un cáncer. Sí. Non sei se, bueno, non eso sei foi se despois, coincidiu, sí. pero o que pasa é que tamén é certo que a serie nas últimas tempadas adolecía un poquiño de que o formato xa, non sei, cansaba, non sei se os personaxes tampouco eran Sí, os personaxes que se foron xa introducindo pouco tampouco. máis estaba o chicle xa se veía moi Esgotado, moi masticado. moi estirado, non? Sí. Acabou a serie original, esas 8 tempadas acabaron en 2013. Logo sí, Michael C. Hall, que foi o principal motivo ademais de Eu pensei que se puxera enfermo antes de rematar, foi despois. E bueno, pois uns anos despois a serie regresou, fixeron unha un reboot, que lle chaman, non? No, un reboot é volver a contar o mismo, pero Sí. anos despois. Non. Esta no 21 regresou co título de Dexter New Blood, pois sobre outro, bueno, a ver, Non digas moito. Claro, é que non quero Non podes dicer. Non podes. tanto Michael C. Hall como Jennifer Carpenter, que interpretaba A a súa irmán, non? Bueno, Non estaban liados na vida real. estiveron, foron parella, Eran sí. parella, non? Esa historia de Dexter New Blood se desenrolaba 10 anos despois Non contes moito. No, só do la sitúo 10 anos despois. Bueno, pois aí se retomaban as cousas 10 anos despois. E despois chegou a precuela, Aí xa me parece rizar o rizo, pero bueno. que é centrada no fillo de Dexter, Sí, é certo. Dexter Pecado Original, Ah. Original Sin, non? Con quen tiña o fillo? Con Julie Benz, non? Se supón. Sí. Bueno, minto. Non me estou confundindo. Non é unha precuela, pero non está baseada no fillo, está basada na súa xuventude. Na xuventude do propio Dexter Morgan. Vale. E por último, é un pouco lío, a verdade. Pero Isto parece Falcón Cres. pero agora chegou Dexter Resurrección, Madre mía. que retoma, digamos, é como a segunda tempada de Dexter New Blood. Non contes máis, entón, pois Non, resurrección sigue, nos dá a claro, pensar. sigue- Non digas máis. Sigue a historia. Vale. Sigue a historia. O sea, conclusión, é como si Dexter foran 11 tempadas, como si leváramos 11 tempadas, pero a 10ª foi unha precuela, nos conta a xuventude do Un propio flashback, Dexter. un flashback. O resto, pois, con saltos Unha temporales serie, e tal. sobre todo as primeiras, recomendable No, total. sí. Esta última que non me esperaba moito, a verdad, me estaba dando pereza, vela. E iso que a anterior non estuvo mal, pero Pero- destas que fun deixando, pero unha vez me pasa sempre con Dexter e con algunha outra serie, te pos a vela e dices, bueno, pues veña, vence esa perjiza e Sí, te me pos pasa a a vela mí, me pasa. e A mí me pasou- resulta que é espléndida. Pasou con la lista negra. De Blacklist, pero no, Sí. Reddington Pero claro, pero que é outro clásico da televisión Pero xa. tiven que meterme as 10 temporadas. No, 12. Sí, ou as que hai. No, Un dos finais máis decepcionantes da historia da bueno, televisión, pero bueno. ou non. Sí, para mí sí, pero bueno. Despois do de Perdido, ¿no? Dicen que eu non a vin. Pois mira, no, pero eso é unha tomadura de pelo. Eu tampouco vin, me Pues, quedei na primeira pues o tempada. final de Blacklist, a ver, Lost The Walking Dead me parecen sendas tomaduras de pelo. Pero bueno, teñen os seus fans e todo o respeto, por suposto.
Pero, bueno, esta, xa digo, esta tempada no, decía que os mellores procedimentais de todos os tempos son Bones, CSI Las Vegas. no, son Bones de Blacklist, sin duda alguna. En terceira... E CSI está moi ben. Que foi que popularizou os procedimentais ao final. Que sí, pero prefiro Mentes Criminais. Que se tamén, que se acaba de estrear a nova tempada. Que tiene outro ton, é outra historia. É como si, bueno, sí, tamén están varios é que tamén se parou uns anos e agora volveu e vai por como CSI tamén, paran 4 ou 5 anos. Sí, volven logo outra vez. Sí, que pasa CSI Vegas, sí, baixou moitísimo. Pero xa está tamén finiquitada outra vez. Sí, porque 3 tempadas e non deron. Aparte que cambiou moito o tono. É un tono como máis bonachón, parece como personaxes, a serie original era outra historia. Ata Miami, que era moi postureo, ata Miami. No, pero Miami con Caruso aí estaba moi ben. Nova York sí que non me gustaba, ves, con Gary Sinise. Pero me quedo con Las Vegas toda a vida. Sí, home, evidentemente. William Peterson aí. O mellor papel da súa vida, Sí. Sen dúbida. Se acaba de estrear a terceira tempada de Mentes Criminales. Creo que se estreou venres, me parece, os 2 primeiros episodios. En AXN, que hai que decir, xa que menciono a AXN, agora a AXN Now, é un canal que antes estaba disponible en aberto, na TDT, para todo o mundo, en todas as plataformas. Agora desapareceu, non sei onde está. Eu teño en Movistar. Hai dous, AXN Movies e AXN. É que creo que só está na plataforma de Movistar. Eu, como son un usuario orgulloso de Orange dende fai 13 anos, pois, mira, rompo unha lanza, se alguén está pensando pasarse a Orange, eu estou moi contento. Que tes comisión, Non, o gallá. Si salía gratis. Señores de Orange, si me están vostedes escoitando, me poden volver a activar Disney Plus, por favor. E creo que agora tamén teñen Movistar. Eu lles fago publicidade gratuita si me... Sí, pero eu non podo. Si me activan esos Disney Plus non será para ver o ratón Mickey, non? Non. As series de Ryan Murphy e estas cousas. É curioso, non falar de Disney, a mí me ven á cabeza Disney cando era pequeno, pero claro, hoxe Disney é outra cousa. Sí. Bueno. É un contenedor, un cajón desastre. Rematamos que non veo tempo. Que aparte este ano hai nova tempada de American Horror Story. En Disney, ademais. Despois, mira, falando de series antolóxicas, como decía antes, claro, de Dimensión Descoñecida, pues... Pero aí non me ves, a mí o terror xa me agobia, entón non a sigo moito. Pero o pouco que vin gustoume, igual que brutal. Black Mirror tamén me gustaba moito. Tamén moi ben. Serie. Bueno, centrémonos que nos Dexter, esta nova tempada, excelente, así que si sodes seguidores, non vos vai decepcionar, 10 episodios super entretidos. Dexter New Blood, sigue sendo? Ou Dexter? Dexter Resurrection é esta. Dexter Resurrection, ok. Vale. Esta, novos personaxes, volve Ángel Batista, o sea, David Zayas, volve a andar por aí. E bueno, pois, novos personaxes, Peter Dinklage, Uma Thurman. Anda, caramba, mira, resucitou. Sí, ademais facendo de sicaria. Pero non vende amarelo ni cunha katana, non? Non. Pero volve potente, hai máis dun guiño. Bueno. Hai máis dun guiño a Kill Bill en Songo. Que chiste máis malo. Bueno, pero non me importa. Bueno, pois xa está, veña, non digo máis series hoxe. Vale, nin digas máis porque non nos dá tempo. Non nos dá tempo. Nos dá tempo, que querías? Falar unha película, ten que ser 2 frases. Veña, vai. Screen 7. Xa que estamos de... E iso que ven sendo? A sétima entrega da saga Scream. Película. Non che entendera, sí. Scream. Pero non a puxeron moi mal en Estados Unidos. Non sei, pero a min gustoume, mira. Despois destas tamén que vin un pouco así, bueno, veña, vou na poñer porque volve Nip Campbell, volve Courtney Cox. E dixen, veña, vai. Bueno, lo que queda de Courtney Cox. Parece a abuela de Courtney Cox. Sí, tantas operacións. Tiña que haber cambiado de ciruxán. Sin embargo, Nip Campbell está espléndida. Pero estupenda, Sí, o sea, pasa a idade, pero é unha madurez natural, vamos a decir. Está guapísima, está estupenda. Sin Nip Campbell, a mí as sagas Scream non as entendo, as películas. Bueno, a ver, volve a ser
O de sempre. Un slasher adaptado aos millennials con jump scares. Vamos, que saltas para que os que non que saltas sustos de saltar do asento. Sí, pero o estaba dicindo así máis, como din os cultos nos Son programas. os culturetas, Nos ¿no? programas a nivel nacional, Sí. non sabes? A mí me parece, a primeira Scream me parece un clásico. Sí, sí, de Con Wes esa Craven. secuencia inicial. Esta é un pouco, con Drew Barrymore, ¿no? Esta é un pouco, digamos, como volve a salir Neve Campbell, o personaxe dela, de Sidney Prescott, ¿no? Pois é un pouco 30 anos despois, bueno, unha especie de novo comenzo. Ajá. Pero a película, a verdad, mira, rodada, dirixida por Kevin Williamson, o guionista, que no seu momento foi o guionista mellor pagado de Hollywood. Creador tamén de Sé lo que hicisteis el último verano, toda a saga, incluída a película en que el marinero de Pescanova se volvía loco. Sí, bueno. Bueno, que tanto como Scream como Sé lo que hicisteis el último verano tiveron tamén serie de televisión, bastante malas por outra parte, pero aí estiveron esas adaptacións. E bueno, pois mira, é un pouco insufla nova sangue a saga de Scream e a renova un pouquiño, cando menos si sodes seguidores do terror e da saga, pois é o reencontro con personaxes icónicos, feito con cariño, con cantidade de referencias, e mira, pois a verdade salín sorprendido, pasei un bo rato recordando pois eses anos 90 que se veían en Scream. Que nos recuperara, ¿no? Sí, aquellos maravillosos anos. Sí, señor. Que serie máis boa. Fernando, falamos a semana que ven. Si, non queda máis remedio. Claro. Bueno, si que este do vacacións, Non. Yo soy de esos que, como decían Aerolíneas Federales, vacaciones, los copi, es mejor trabajar. Es mejor trabajar. Fernando San Pedro, hasta semana que ven. Hasta semana que ven.